por vir unha vez máis a unha chamada que facemos. Agradecer ao delegado territorial, señor Tobís, a súa presencia en Tui, que xa algo, non é algo extraño, que afortunadamente é unha presencia constante, sobre todo en Tui e na comarca, que é o que vimos a falar aquí agora, e agradecer tamén a presencia do alcalde do Rosal, o amigo Jesús, compañeros de Corporación Municipal. Xa son 3 anos a existencia do delegado territorial, que eu creo que foi un acerto da Xunta de Galicia, do seu presidente, sobre todo porque nos inicios o mellor se entendía que os alcaldes, os concellos íamos a perder a cercanía da Xunta de Galicia. Eu estou convencido de que todo o contrario, porque todos sabemos o camiño por onde ir, sobre todo que nos marca. Eu tamén creo que tamén o éxito é da persoa que ocupa o cargo, que nos tenemos moito que agradecer, Tui especialmente, pero me imagino que en toda a comarca tamén. Decir que hoxe é Santa Rita, hoxe día foi o día que se celebraban as eleccións hai un ano, exactamente, fora o día 20-22. Santa Rita de ahogar as cousas imposibles, pero para que se vexa que hai cousas que son posibles, afortunadamente. Cedo a palabra a Tourís, que nos vai a explicar ou nos vai a decir todo o que se leva feito, que afortunadamente é moito. Falábamos outro día nunha reunión, que é importancia decir o que se fai, porque de cara á cercanía que a xente sea consciente que, independentemente que a situación económica do país é complicada, é a máxima do presidente Feijóo, que hai que facer máis con menos. E, sobre todo, hai que racionalizar o gasto e ser austeros. Non teño unha teoría tamén que non se pode ir de rico sin selo, e as administracións públicas e os que estamos ao frente delas temos que predicar co exemplo. Non se pode despilfarrar os recursos de todos, e nós como concellos pequenos, eu creo que a veces somos incluso un exemplo, porque os concellos, neste caso os que estamos aquí, afortunadamente están saneados. Eu creo que a administración, a medida que vai crecendo, vai tomando nota de que cando algo hai que facelo e pagalo. Eu creo que esa é a mellor política, e que o cidadán, ao fin e ao cabo, sabe perfectamente que a situación non era a que era hai outros anos. De feito, a xente é consciente de que non se pode pedir cousas imposibles, e sobre todo a veces se pode pedir unha cousa, pero logo hai que ver o coste, porque nós, os concellos e a Xunta de Galicia, hai que facer as cousas e pagalas. Esa é a mellor política. Cedo a palabra. Estamos aquí, nesta comarca, facendo balance dos 3 anos de goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia, acompañado do alcalde de Tui, do anfitrión, do alcalde do Rosado, do alcalde de Olla, que está de camiño, por lo tanto se incorporará, supoño, que en outros momentos, e compañeros de concelleiros da Corporación de Tui. Como ben decía o alcalde, foi un compromiso do presidente Feijóo ao inicio da legislatura de cambiar o modelo da administración periférica, e aquí hai que destacar que se aforraron un 32% de altos cargos da Xunta de Galicia, e no que pasando, por exemplo, de 52 delegados a 5 delegados. No meu caso, teño 48 concellos da provincia de Pontevedra, e a delegada de Vigo, o que é Vigo, os concellos limítrofes de Vigo, que vai ser a área metropolitana de Vigo, e onde realmente a delegada está facendo a labor para poñer en marcha esa área metropolitana. Decir que aquí tamén puxemos en funcionamento un sistema de aforro importante, que ademais dos 13 delegados que se eliminaron tamén os secretarios de delegación que había, que eran outros 13, e se creou a figura do xefe territorial, que son funcionarios, por lo tanto son persoas que xa estaban no seu posto de traballo na casa. Aquí tamén, o que foi como consecuencia disto, se aforraron conductores, por lo tanto de 13 conductores que había, hai moitos menos, igual que coches. Todo isto o que pasaron a desenvolver outro traballo, que de notificacións e de asistencia con xuíces, con fiscais, con magistrados. Por lo tanto, notificacións, o que en Pontevedra capital se veñen gastando alrededor de 200.000 euros ao ano, todo iso se aforrou de unha maneira, unha vez que estes conductores están levando a cabo esa función. En todos estos
todas estas accións que puxeron en funcionamento, é dicir, que nestes 3 anos, que na delegación de Pontevedra temos un aforro de casi 4.300.000 euros, o cual, ao finalizar a legislatura, pensamos que vamos a andar rondando os 6 millóns de euros, que creo que é un aforro considerable, un aforro importante, porque estamos a falar casi de 1.000 millóns de pesetas, das antiguas pesetas, ¿no? Por lo tanto, eu creo que aí sí que se demostrou, como ben acaba de decir o alcalde, que a posta en funcionamento deste novo modelo que puxo en marcha o presidente Feijóo pois é importante, está a funcionar, con moito traballo, evidentemente, porque os delegados temos que ir a estar todos os días visitando os outros concellos e recibindo a moitísima xente, sindicatos, AMPAs, a distintos colectivos, por lo tanto estás todo o día traballando moito, movendo moito, pero en definitiva o que se demostrou é que con menos se pode facer o mesmo ou incluso máis, chegando a desenvolver todas estas accións e ademais creando un modelo que o presidente sempre di que a partir de agora os gobernos que gobernan na Xunta de Galicia o modelo está consolidado, por lo tanto o modelo estamos convencidos de que non se vai a cambiar porque realmente creo que dou os seus resultados, non? Decir tamén que neste momento o que o registro está ao día, algo que ao principio costou un pouco os primeiros meses de funcionamento da nova delegación, o novo edificio costou un pouco poñer en marcha, pero está totalmente ao día e que levamos máis de 1.300.000 documentos entre entradas e saídas, por lo cual iso dá un pouco referencia do movimento que hai nesta delegación, onde hai que recordar que casi están 1.000 persoas traballando ali. Por lo tanto, é importante, con máis unha asistencia de alrededor de 400 persoas que cada día están facendo xestión na propia delegación. Aí tamén puxemos en marcha a sala de conferencias, puxemos en marcha todos o edificio que ten un auditorio que desde logo é moi bo, pois puxemos a disposición dos veciños, dos colectivos, de asociacións, para que poden disfrutar deste auditorio e das salas de exposicións que temos ali, que hai que decir que está moi utilizada e que realmente está dando os seus frutos, non? É dicir que no que vai destes 3 anos se levan a cabo 45 mostras pictóricas ali e despois entre visitas a concellos que antes, como vos comentaba, e fixemos máis de 5.000 accións executadas nestes 3 anos, por tanto aí tamén nos dá un pouco fe do movimento que temos na propia delegación. En canto a esta comarca, pensando que estamos nunha situación complicada, nunha situación difícil, eu aquí quero agradecer a colaboración de todos os alcaldes e alcaldesas da provincia de Pontevedra por toda a colaboración que teñen conmigo, independentemente do partido político ao que pertenezca. Aí teño que agradecerles todo o traballo e toda a labor de colaboración que teñen coa delegación territorial a hora de levar a cabo inversións e, como dicía o alcalde, de priorizar. Os propios concellos, os propios alcaldes están priorizando a hora de levar a cabo inversión nos propios concellos, xa non se pensa en crear grandes auditorios, piscinas, todo aquilo que dá un xeito, pues pedíamos os alcaldes, porque tamén teño que ver na política local, por lo tanto, iso tamén é moito máis fácil desde o meu punto de vista estar na delegación, porque levo 22 anos na política municipal e, por lo tanto, a relación coa maioría dos alcaldes, a relación personal é moi boa, e iso tamén me axuda moito, non? Para decir que priorizan moito os proxectos, van as cousas que realmente son necesarias. Antes estábamos falando co alcalde de Tui dunha obra que está a punto de salir e que, desde logo, é moi necesaria, que é o depósito de Caldelas, que é algo que vai a vir o Gran e nos comprometemos en varias ocasións a ter esa obra antes do Gran e espero xa que, dunha vez por todas, se é unha obra de adxudicación directa, se adxudique canto antes desde Aguas de Galicia, ou igual que tamén con un pequeno saneamento nunha das parroquias de Rosal, que tamén está en marcha, e ao igual que cando se incorpore o alcalde de Olla, pois acabamos de facer un depósito en Olla, que ten tamén moitos problemas de abastecemento no Gran, xa ten as captacións feitas ao propio concello, e agora só nos queda por levar a cabo a conducción hasta baixo, hasta o Pobo, que son casi 5 km de tubería, que se van a converter ahora en un convenio entre a Xunta, o Concello e a Diputación, para que antes do Gran contar con este servicio que é moi necesario no Concello de Olla, ao igual que, como facía referencia antes o alcalde en Caldelas, que é algo que o alcalde ven demandando. Estamos a falar de obras non de grandes inversións, de obras que rondan 60-70.000 euros dese tipo, pero que son fundamentales e son prioritarias, porque, desde logo, o abastecemento é algo necesario, non?
En canto a sanidade, hai que decir que aquí nesta comarca, nestes 3 anos, se investiron en mellorar os centros de salud 600.000 euros, en educación, decir que na provincia se investiron máis de 22 millóns de euros, casi 22 millóns e medio de euros, e nesta comarca se investiron 10%, o cual hai melloras de centro. No Rosal, pois, aí actuamos no programa de Zambrano con 175.000 euros, tamén con 250.000 euros no modelo Suárez, quer dizer que en Tui 200.000 euros no modelo Francisco Sánchez, en definitiva, en Oia, na Guardia, en Tomiño, en todos os concellos se foron levando a cabo unha serie de actuacións que, como digo, suma os 2,2 millóns de euros, que ven ser un 10% de toda a inversión que se acometeu na provincia de Pontevedra, o que é a Consellería de Educación. En canto a medio ambiente e territorio e infraestructuras, que é posiblemente a consellería máis inversora, ademais do que é a vía de alta capacidade de a Guardia, que, como sabemos, está actuando nos tramos 1 e 3, está o tramo 2 aí pendiente, pero que de un xeito tamén se vai a acometer en canto sea posible. Se investiron máis de 26 millóns de euros, dos que case 8 millóns de euros foron en saneamento, e 624.000 do Instituto Galego de Vivienda Solo, os que hai que sumar aí tamén os 564.000 euros que acaba de firmar o alcalde de Tui fai uns días co conselleiro para o que é o área de rehabilitación de Tui. E con o Ministerio de Fomento aquí, por destacar no Río Furnia, no Louro, na parte de Tui, que estivemos aquí visitando en varias ocasións, en Tomiño, tamén 1,6 millóns de euros, en Oia 600.000 euros, no Rosal se investiron tamén en Valdeviñotos, en Tabagón, tamén 200.000 euros, que decir que, en definitiva, a suma estas son as máis importantes, digamos, pero a suma de todo eso, máis as obras que se cometeron na Guardia, o enlace, bueno, pues falamos antes de Tui, Goián a Guardia, aquí temos outra obra de 46.000 euros tamén na Guardia, no Rosal na PO 552 e 534 tamén, que en definitiva eu creo que esa é a Consellería Inversora, a Consellería da cal investiron 26 millóns de euros máis o que é a inversión da propia vía de alta capacidade, que desde logo creo que vai ser un antes e un despois para toda esta comarca, esa vía de alta capacidade que vai a comunicar toda esta comarca é fundamental, e eu lo podo decir porque son de unha comarca donde é unha comarca de Salnés, e desde logo a autovía de Salnés marcou un antes e un despois da comunicación e do desenvolvemento coa nosa comarca, e ainda que sea unha zona por excelencia turística e onde realmente se chega moitísima xente a visitar os nosos concellos durante o verán, conseguimos que durante todo o ano eso fora máis fluido, e desde logo eu creo que esta comarca que é moi rica, e creo que vai ser un antes e un despois cando se acaba realmente esta importante inversión, que vai a un ritmo un pouco máis lento neste momento pola situación económica, pero o importante é que non pare e que siga en funcionamento. Dende Presidencia, pois aí tamén hai que destacar os 150.000 euros que nos investiron no xulgado de Tui, e bueno, pois en Oia se investiron 25.000 euros, en Tui nunha plaza, nunha movilización do Centro Cultural, outros 30.000 euros, e destacar tamén que o Fondo de Cooperación Local, onde aí os alcaldes tiveron moito que ver e colaboraron moito en tratar de potenciar o fondo de cara aos concellos, pois aquí, neste momento, Galicia conta con 115 millóns de euros para a inversión en todos os concellos, e logo, como digo, hai unha demanda da FEGAN desde sempre, e aquí, pois, alcaldes, no caso do alcalde de Rosal, que participou en moita reunión da FEGAN, foi membro da FEGAN de fai moito tempo, pois axudaron e apostaron para que se incrementara esta partida, e tamén do Fondo de Compensación Ambiental, pois decir que aí Galicia conta con 32 millóns de euros de inversión, e aquí o Rosal e o Tomiño son fundamentalmente os concellos que contan con en canto a economía e industria. Destacar que o 80% dos avais que se deron na historia da Xunta de Galicia se deron nestes 3 anos, por tanto, eso tamén nos dá un pouco a referencia na aposta importante que se fixo polo sector empresarial. Se levaron algunhas empresas con dificultades, como o Vulcano, a Factoría Naval, na outras zonas Clesa, que está neste momento como un problemilla, pero creo que se vai a firmar a compra
uns días, Alfageme, que tamén está nun proceso parecido, e, dende logo, creo que é un referente importante destacar que o 80% dos avales da historia de Galicia se deran nestes 3 anos, e en canto á mellora de infraestructura e apoio ao comercio, a Directora Xeral, que ademais é da zona, que le contaré, porque ten moita relación con esta comarca, pois investiron 815.000 euros en todos os concellos da comarca. En canto a medio rural e mar, por decir que Portos, fundamentalmente no Concello da Guarda, en 134.000 euros, e en canto a industrias de fruta pesqueira, tamén fundamentalmente no Concello da Guarda, inda que hai unha actuación se fixo en algún outro concello, porque hai unha industria en outro concello, unha industria relacionada con o mundo do mar, se investiron casi 4 millóns de euros, e en infraestructuras agrarias alrededor de 2 millóns de euros. Aquí destaca tamén unha experiencia piloto que se fixo nesta comarca, na comarca do Salnés, onde nesta comarca se investiron casi 2 millóns de euros nunha experiencia piloto do PDRS, que foron de axudas a explotacións e mellora de accesos a viñedos e a camiños, é dicir, que iso foi unha experiencia que saliu moi ben e que desde foi un pouco a base para que na nosa comarca, no Salnés e na do Rosal, fundamentalmente enfocados ao viño, e na zona do Deza, enfocado ao tema gandeiro, foi a base un pouco para desenvolver ese proxecto de desenvolvemento rural que se firmou fai uns días polo presidente Feijóo e o ministro Cañete, onde se dotou de 185 millóns de euros ata 2016 para invertir en toda Galicia, non? Por lo tanto, eu creo que aí tamén destacar a colaboración de todos e decir que saliu moi ben este programa e que lle fixemos ver a Madrid que realmente era necesario que se sacara unha partida importante para o medio rural para seguir potenciando o que é o medio rural, en definitiva, todo o que é na zona esta. Pois, bueno, aquí hai un tema hortofloral importante, pero tamén o mundo do viño, eu creo que o máis importante neste momento, a Denominación de Orixes Rías Baixas está facendo unha gran labor do Consello Regulador de promoción, de potenciación. Este ano que hubo os 40 millóns de kilos, foi unha colleita histórica que este ano pola pinta vai a ser algo menos, pero vai a ser parecida, por seguir potenciando, seguir investindo, seguir promocionando e seguir vendendo viño fora do noso país, que casi 5 millóns de botellas de viño xa se están vendendo no exterior, por tanto aí se está desenvolvendo unha gran labor por parte do que é o propio Consello Regulador, e seguir apostando por este albariño, que eu creo que vai ser o futuro e é un dos poucos sectores que normalmente non conta coa crisis, non? Decir tamén que aí se deron as axudas que se puxeron en marcha por primeira vez con este novo goberno, que son as axudas para cobrar a uva a través dos convenios que se firman entre as adegas e os propios viticultores, e desde logo que o ano pasado máis de 800 viticultores se acolleron a estas axudas, que entre eles moveron casi 10 millóns de euros e que poderon cobrar a uva con antelación, se non terían que esperar un ano, que é normalmente o tempo que non de gastarán en pagar, e sufrindo os gastos de tratamientos e os que leva o propio cultivo, non? Por lo tanto, aí tamén por parte da Xunta se fixo un esforzo importante do IGAPE, e destacar que se puxo en marcha por primeira vez con este novo goberno. Casi 3 millóns de euros se gastaron nesta zona en incendios e en montes, e en traballo e bienestar, pois un investimento de casi 14 millóns de euros na comarca, donde aquí hai que destacar cooperación, o programa de cooperación, os obradoiros e todo o que se está levando a cabo dende esta Consellería de Traballo. En definitiva, para non aburrirnos con moitos máis números, que podíamos seguir dando números e números, eu creo que esta é unha inversión en esta comarca, que é unha comarca moi puxante, unha comarca importante, unha comarca que dende a Xunta de Galicia se trata de potenciar por todo o que vos dixen antes, e aí estamos en colaboración constante con todos os alcaldes para seguir investindo dentro desta difícil situación económica pola que estamos atravesando todos, e que antes facía referencia o alcalde, pois hai que seguir priorizando esas inversións, esas pequenas inversións que vamos seguir ponendo en marcha. Eu decía antes que deses 185 millóns de euros que hai dentro do PDRS para estes 4 anos, este ano xa hai casi 35 millóns de euros que hai que gastar. Hai proxectos a ADER que se están solicitando neste momento por parte dos concellos, que contan con 15 millóns de euros, que tamén xa está o plazo, non sei se acabou o plazo xa, pero os concellos están tramitando e están solicitando. En definitiva, tratar de seguir traballando e seguir colaborando
entre todos, non? Eu estou encantado de estar aquí e outras épocas mellores onde se invertía moito máis, pero ahora realmente hai que e ahora que chego a Calde de Olla significa que estamos facendo unha inversión moi importante que a lle encanta además, que é o carril bici entre a Guardia e Bayona que cruza todo o seu concello e que esperemos que se remate pronto para poder inauguralo e que o alcalde este ali cortando a cinta, pois é que é un gran defensor do carril bici entre a Guardia e Bayona que cruza prácticamente todo o concello de Valle.